todas e a todos é un prazer ver este espazo así de ateigado, ver que quedou xente de pé, ainda que teñades que estar de pé, un prazer de verdade e unha maravilla ver esas fontes do Sar ateigadas. Ese 10 de novembro dicía o Paco na súa intervención: queremos desde o BNG poñer Galiza no mapa, queremos pôr os dereitos deste país, das traballadoras e dos traballadores galegos no debate político, e queremos empurrar tamén xunto ás demais nacións para defender o dereito dos nosos povos a ser, a existir, pero sobre todo o dereito dos nosos povos a decidir. E non o dicimos ademais como algo abstracto, senón como expresión de poder político, para poder ter as ferramentas que nos permitan construir sociedades xustas, sociedades democráticas, que o sexan ademais para o conxunto da poboación e non apenas para unha parte. Facer valer Galiza e tamén ser voz dos movementos sociais do noso país. É un dos movementos máis vivos e que máis intensamente está a loitar é o feminismo galego. En Galiza o movimento feminista leva décadas organizado e mobilizado para defender os dereitos conquistados fronte a cada unha das ofensivas patriarcais, mas tamén levamos as mulleres galegas décadas organizadas e mobilizadas para exixir avances. Avances que se converteron nos últimos anos en manidas promesas de todas as forzas políticas estatais. Prometeron e prometeron despois de cada un dos masivos 8 de marzo. Prometeron que reformarían a lei e que a violencia machista abranguería calquera forma de violencia exercida contra as mulleres polo simple feito de sermos mulleres, sexa nunha relación de parella ou non, sexa desde o ámbito privado ou público. Por certo, algo que neste país xa é real desde hai 12 anos grazas ao feminismo galego e ao BNG. Prometeron que cambiarían a lei para recoller a violencia sexual como unha forma máis de violencia machista, que se falaría de consentimento, que se falaría con claridade de violación. Dixeron ademais de Embraves creando un comité de expertos para legislar sobre os dereitos sexuais das mulleres, pero sin contar coas mulleres. De Embraves incumprirono tamén. Prometeron unha lei de identidade de xénero e a reforma da lei registral para garantir os dereitos das persoas trans, tamén das persoas trans galegas. Incumprirono tamén. Desde o BNG queremos situar no centro do debate político a partir do 10 de novembro a Axenda Galega. E dentro desa axenda está tamén a Axenda Feminista. Non queremos máis promesas. O que queremos é pelexar para conseguir feitos, e para iso precisamos ter voz. Voz como mulleres feministas, voz como galegas e voz tamén como traballadoras. Porque as mulleres deste país son as que máis precariedade padecen. Maior ainda, se falamos da mocidade, centos de miles de mozas e mozos ainda emigradas que teñen que volver a este país. Un reto enorme por diante, levar a nosa voz 3 veces rebelde tamén o corazón político do Estado español. Fagámonos.